Daca, un bello, no seas má, no seas má, no seas loca, daca un beijo da tua boca. Agora, como aquí nos povos non há nada, fillo, pois se tiveron que ir ao País Vasco, outros para Madrid, outros para outro sitio, para a França. Eu teño tamén unha filla na França con 3 fillos, e se teve que ir daqui porque aquí non había traballo para o seu marido é portugués, é da Guarda, e casou aquí con unha filla miña, agora están na França, están como os reis, sabe? O meu nome se apellida Consuelo González Reyes, e eu sou española e falo portugués. ¿No ves cómo él canta? Después tienes que cantar. ¿No ves lo que te lembra? Es que está un poquito, Tiene la memoria un poquito. Sí, tiene un poquito de Alzheimer. Sí. Raparigas do meu tempo. Espera, Domingo, un poquito. Anda para acá. Ahí vas a cantar tú. No, sí, yo no sé cantar. No es cantar, lo que estás diciendo ahora. Anda. Rapazes da minha idade, raparigas do meu tempo, nasci casenta mocinhas e desfrutem da mocidade. Antonia Set Pinto y 77 años. 77. Y el 80. ¿Y el nombre de él? Domingos Gómez. Dilo Romy. Domingos Gomes Rodrigues. Domingos Gomes Rodrigues. ¿No ves cómo él canta? Con sangre da matanza mesmo. Con sangre de cuchino. Cuchino, sí. Tamén se libertan todos os aliños igual, todo se liberta igual. Menos o lomo non. Lomo se liberta un poquinino de pimento, e o allo, e agua. Quando deixa el chelo, como limita o tete, e xa está. Un cura era o amo que se facía o que mandara, o que queria o cura. Era o que había entonces. E estava trabalhando por aí no campo
e o domingo pagava o domingo, sin día a traballar. Pero se hai un día a misa non me pagaba o día. E algún pobre que día para facer leña para queimar, para quentase aquí no lume, no día a misa non le pagaba o día. Era así na vida. A vida foi así. Que non a coñece esta xente nova, que non coñecente, pá, esta vida foi moi dura. A vida do Franco foi moi dura. A miña moi, cuántas veces estaba esperando que alguén le vendera un poquinino ou le dera un pouco de aceite para facer unha sopa. Esta vida foi así, né? E claro, esta xente, o capital era o que le interesaba facer así, né? E tiñas que ir andando a traballar, estabas traballando todo o día andando, 9 kilómetros por a mañá e 9 kilómetros por a tarde, despois de dar ali 8 horas a traballar. Despois de dando 8 horas a traballando, andando para Freira. E aquí vinhas e comia o que te tiña, se eras casado a mulher e se eras moço, tamoi. Te tiña unha sopita, unhas sopas comia. Se tiña un feijão comia. Se tiña unhas couves, tamén comías unhas couves. O que veia. A vida foi moi dura, na vida nosa. Aí detrás desa serra, iso todo é Portugal. Todo por aí, todo estamos rodeados de Portugal. E aquí han vindo a traballar portugueses e vamos e vimos, o sea que nos hemos criado como quer que di que con eles. Aquí han vindo a traballar moitos portugueses e hemos tido moita amistade con eles. Hai logo na fronteira, todo pasaban para cá, para lá, para todo, antes o contrabando e todo. Claro. E mesmo agora sempre a traballar e a todo. Xa despoblado porque se empezou a dir a gente por estrangeiro de Paqui, que se sacaba máis que aquí no campo. E entonces esa gente pois ya non aborta o campo a maioría. Que últimamente a agricultura pois non está moi apoiada e este pueblo, pois queiras que non, son agrícolas, non hai industria, non hai outras cousas, pois se falla a agricultura, falla o pueblo. Entonces, e agora pois non pode vir naide para aquí porque este ano a aceituna menos mal que son os tractores mal ha dado para pagarle aos que non la han collido e depois a non nos queda labral, mondal, estercal e todas esas coisas e non nos queda nada. Gente que non só nos queda o que fixémonos e non todo ainda. E entón gente que teñen que pagar todo, modernizala tanto, entonces a población de por aquí xa digo acabando, porque claro, agora unha persoa aquí ten que estar moi mecanizada para poder ser pallante. E as fincas pois non son moi grandes e a terra tamén non é así un regadío, nin unha coisa desa. E claro, antes que invertir nun equipo grande, pois a gente xa tío que dir. Os que hemos invertido algo, pois andamos agora mal, porque agora tes un equipo, agora o produto non te vale, así que agora non sacas nada. E ese é un dos problemas de despoblarse o campo.
Era de Laza, era filla única. E pois o genro, cando ia limpaba as pacendas que tiñan, e dizia a muller, non quero nem a hierba. Me entende? Digo, entendo, le dizia eu, entendo. Ai, nem quero a hierba sequera. O meu genro, todo a segar, cando vai, e nem quero a hierba. E ela me dizia para mí, enténdeme. Digo, entendo. Mira, me acuerdo cuando estaban los barrias. Y no todos los países sabían hablar pues en estaban portugués. charlando quien fuera la Pepa, el portugués. Y baja el sargento y le dice a la Angelita, pero vamos, tienen poca vergüenza, que se sabe que es aquí el cuartel y ven a las portuguesas aquí casi comprometiendo. Y dice, ay señor, si estas son españolas, pero ¿cómo españolas si están hablando el portugués? Porque aquí, no sé si lo ha observado, que hablan esa gente mayor el portugués. Siempre, veía menos. La Pepa y la Doña, algo. La Pepa y la Doña. No, la Margarita y la Kika. Y la Kika. A xente nova que queda solo é a xente que vedes de chi, é a xente que queda. Non, quedan 3 ou 4 rapades. Bueno, rapades, pero os rapades son pequenos. Solo hai 3 que van á escola. A Puebla de Sanabria. Collen un autocar na carreteira e van a Puebla. Collen un autocar en Puebla e baixan outra vez a carreteira Calabó. A relación que teníamos en Portugal e en España era que había a fronteira estaba cerrada. Agora a fronteira está aberta. Tú podes ir a Portugal e eles poden venir aquí, compran aquí e nos vamos a comprar a veces a Portugal. Mañana ou domingo que ven vamos a unha festa que se chama Santa Rita, a un pueblo que se chama Terroso, que é hacia a serra. Vais a Braganza e colles así para arriba e vais a esa festa. Hai outra que é a Señora da Serra que xa foron. Eu non fui este ano porque non pude. E non fui. Pero hai os portugueses, eu vou a Portugal e eu falo cos portugueses igual que con vosotros agora, porque entendo portugués igual que o a pena máis que teño eu que non he ido nunca a Galicia, que diz que é moi bonita. Que te perdes, Santiago. Diz que é moi bonita. Moi bonita, diz que é Galicia. Levan os gatos de cura e unha vella de Pundón. Pois o Calabó sempre ha estado así, non vai a estar. Agora hai menos xente que antes. Antes había máis xente, agora hai menos, porque a xente se ha marchado á ciudad a ganar as perras. Si non hai medio de vida.